Este caso forma parte do que se chama Crónica Negra. A desaparición da parella de Cabral en Vigo vai agora para 2 anos. É un dos casos en resolver que leva o Corpo Nacional de Policía e a Garda Civil conxuntamente. Francisco e María Victoria eran unha parella de 38 anos con residencia na cidade de Vigo, na zona coñecida como Barreiro. Dende había anos vivían dun taller mecánico que Francisco rexentaba. Dedicábase el mesmo a arranxar motos e a compra-venda de coches en Francia. Sen motivos aparentes, e tras planear cuns amigos uns días na neve para a ponte de decembro do ano 2004, desapareceron misteriosamente unhas horas antes de emprender a viaxe. O último que se sabe é que nos días seguintes o seu coche apareceu queimado e con 2 impactos de bala no Porriño, nesta zona que se coñece como o Monte da Risca. Que estaba con unha serie de buracos, de disparos de bala, e que estaba todo en chapa, porque todo estuvo calcinado, entonces quedó todo en chapa. Non se apareceron pruebas ninguna de ningún feito, nin deles, nin de nada. A parella nunca apareceu, nin vivos nin mortos. Sen saber como, a historia de Cabral converteuse nun caso de desaparecidos misteriosos. Deses casos que sempre agochan moitas preguntas, pero nos que apenas traslocen as respostas. Cales son as pistas que vos tedes? Que han venido gente de Madrid a investigar, que han vuelto a retomar el caso con más ahínco, pero que de momento no nos han dado pistas ningunas. Pistas, probas, un coche queimado. O certo é que non se puido amosar se había alguén no coche no momento en que se efectuaron os disparos. Se os corpos estaban dentro mentre se queimaba o coche, ou se nin Francisco nin María Victoria chegaron a estar no lugar onde se atopou o Golf totalmente calcinado. El venir aquí pues sí tuvo su sentido al principio, porque decías tú que algo tenías que hacer, pero ahora ves que no, porque si no lo encuentra la gente que viene con los perros, la gente que viene al monte todo el día, la gente que viene a recorrer el monte por placer, tú que no conoces el tipo de... y si están en un monte, es que pensar que están aquí, claro. É moi complexo xulgar as causas da desaparición, que nin as propias forzas de seguridade poidan determinar o paradoiro duns desaparecidos. Temos todas as pezas da historia. Hai esperanza. Estás todos los días pensando, te levantas y te acuestas pensando en ellos. Eso, claro. Eso no lo puedes contar, porque eso lo tienes que vivir, no lo puedes contar. Eso es como decir, ay, lo siento, cuando se te muere un pariente muy allegado, que a quien quieres mucho, y te dicen lo siento, pero no es lo mismo. En Antes do Silencio temos unha alternativa para ir un paso máis alá na investigación, e que de feito a policía e a Garda Civil empregaron nalgunhas ocasións. Recorremos ás ciencias paranormais. Poderemos saber algo máis desta parella? Santi Molesún, boas noites. Hola, boa noite. Utilizas o método máis popular da adivinación, utilizas o tarot. Poden as cartas, ver máis aló da morte no caso de que os nosos desaparecidos estivesen mortos? As cartas, sí. A ver, as cartas están preparadas para ver tanto futuro como presente como pasado. É un erro pensar que as cartas solo son para adivinar un futuro, non? Eu levo botando as cartas a 25 anos, utilizo os 78 arcanos. É unha cousa que fago desde que era neno, mas eu estou acostumado a facer videncia, a facer tarot cos vivos, non cos mortos, e tampouco cos desaparecidos, estén vivos ou mortos. Eu nunca me metín nesta historia, excepto que me lo pida expresamente a familia da víctima ou a familia do desaparecido ou a propia policía. Penso que non é un tema como para xogar con el, ni para xogar cos sentimentos das persoas que están a sufrir a pérdida de un ser querido que non sabes ni se está vivo, se está morto, e non é cosa máis
insufrible de viver, que viver unha situación na que non sabes se a persoa ou o ser que ti amas está vivo ou morto. Entonces, para mí é un tema moi macabro, no que costoume vir a este programa e facelo, porque pensei antes de facelo por as consecuencias que pode traer tanto para min a nivel laboral como para a persoa que o vai a escoitar, non? Entonces, eu fixeno con toda a miña boa voluntade e coa miña inexperiencia de buscar desaparecidos. É digamos, un exercicio dentro da miña evidencia, vale? Despois falamos do que eu vi. Gracias, Santi. Pois estes son os métodos que utilizan os nosos expertos, estes métodos non científicos, para levar a cabo a súa investigación. Métodos que tamén recorre moitas veces a policía. Javier Ackerman, ti comentáchelo hai un momento, foches testigo dese uso, desa utilización, con vos ou con malos resultados. Xa nos gustaría que sempre tivéramos resultados a 100%. Evidentemente non é así, pero sempre, cando hai un resultado en medio de outros fracasos, non? Ou que non se poden a veces ver todas as cousas como queremos, evidentemente a satisfacción é enorme. Pero sí, a policía recurre a videntes, recurre a esas técnicas heterodoxas que utilizamos. E realmente tamén hai que dicilo, todo tipo de investigadores. Eu estou moi agradecido a investigadores policiales como o don Santiago Delgado, que agora está retirado xa en segunda actividade, pero que sempre contou connosco, este inspector xefe de policía, e con bons resultados en moitos casos. En outros xa lle dicíamos, para eso non cobramos tan pouco, porque hai que dicilo por parte nosa neste aspecto. Utilizamos métodos de todo tipo, heterodoxos todos, pero non cobramos ningún euro absolutamente para ello. Desaparecidos misteriosos, persoas que non deixaron rastro. Buscamos respostas máis alá do silencio. Todo está listo para o veredicto. Comezamos, se lles parece serán. Eso sería, en todo caso, o máis importante. Coincido con ela en moitas cousas. O que eu vin é prácticamente cousas parecidas. A ver, vin que había unha viaxe antes da desaparición por parte del, que facía viaxes ou distancias por motivos de traballo ou por motivos de diñeiro, sobre todo, e vexo cosas ilegais. Non vexo legalidade na vida del, non dela. E vexo como si houbera problemas ilegais e como si ela tivera problemas tanto familiares como incluso cos demais pola relación que eles dous tiñan. A vela vinna como enfadada cunha irmá ou como enfadada con alguén da familia, como chorando nunha cociña querendo irse fora, como se fose premeditado, como si ela non aguantase máis, como si se foran a un país estranxeiro, efectivamente un país de fora de España, pero vexo que é un clima frío, moi frío, como se viveran ela cambiando de peiteado e cambiando ao máximo posible na súa imaxe. Tamén vin que el tiña os problemas ilegais e ela tiña un montón de complexos feitos desde a infancia, como si eses complexos foran tamén parte da súa debilidade, de que ela se deixe arrastrar por el, como si eles dous, ademais, como si eles tiveran parellas diferentes antes de ter a súa relación. Eu non coñezo nada de caso, ni siquiera o seguín pola prensa, non sei se é certo ou se non é certo. O que vin o que digo agora, e vin esa sensación de que ela ha sido manipulada un pouco polo amor que ela sinte por él, increíble, un amor moi forte, e él e ela como se fosen premeditadamente a vivir fora. E vexo que viven ben económicamente e que están vivos. Moitas veces son xavidas algunhas das conclusións desta experiencia. Cal podría ser o remate final? O remate final sería atopar algún tipo de pista obxectiva dentro agora dos datos que están aquí reunidos e poder de alguna maneira levala por un camiño menos baleiro, é dicir, por un camiño que nos leve unha fonte donde podamos de alguna maneira vislumbrar algún tipo de proba que nos leve ben pois hacia donde están vivindo, como din aquí algúns dos nosos convidados, ou neste caso si morreron, onde están. Hai que dicir tamén, e me gustaría antes de rematar, que hai que coller todas estas aseveracións, eu o primeiro, con moito cuidado,
porque non son acusacións que estamos verquendo aquí para ninguén, son intuicións, e isto é moi importante, sempre son fruto da intuición persoal de cada un dos videntes ou dos investigadores metapsíquicos. Isto é moi importante e para nada se quere nunca verquer ningún tipo de acusación contra ninguén. Gracias, Xavier. Moitas grazas a todos. Como a parella de Cabral, existen milleiros de persoas que continúan desaparecidas. Isto soamente foi un exemplo desa realidade agochada no silencio. Achegamos a nosa capacidade investigadora e o noso esforzo a través de métodos que moitas veces máis das que imaxinan a mesma policía utiliza. Porque existen outros mundos. A vindeira semana máis.